De novo estamos con todos vostedes e damos a boa noite e a benvida a Xoel Souto, portavoz do Partido Socialista no Concello de Moralla. Benvido, boa noite, como estamos? Boa noite, moitas gracias polo convite e gracias por estar aquí. Bueno, para un mozo como vostede, como valora a situación política a nivel nacional que está pasando? Non tanto desde o punto de vista, bueno, desde o punto de vista que vostede queira, como a ve, como a valora? Se para, lle gusta? A mí personalmente, claro, a ver, eu son unha persona que me gusta moito a política, gústame moito falar de política, gústame ver os intereses que ten a xente, tamén a xente xoven, a xente maior, escoitalos, intentar solucionar os seus problemas, creo que é moi satisfactorio. A política creo que a nivel nacional eu o que vexo é unha crispación, vexo que se trasladan mensaxes desde arriba, de toda a lei de política, creo que crispar a xente. Nótase na calle unha persona que igual un tipo de política non lle afecta para nada na súa vida ou no seu día a día, vexo que está crispado por temas que búscase a crispación, búscase que a xente este enfadada consigo mismo. Eu creo que eso repercute na día a día. Eu non entendo por que unha persona que podemos ter pensamentos ideolóxicos distintos, pensar de maneira completamente distinta, non entendo por que a veces estás enfadado, porque eu teño amigos que teñen outra ideoloxía, e da igual, creo que no día a día o máis importante son as persoas, os lazos que teñamos de amistade, ou que nos guste o mesmo deporte, ou as obras de teatro, pero enfadarse por política creo que é algo preocupante. Eu creo que deberíase tranquilizar todo, intentar polarizalo o menos posible, porque ao final estás en política para axudar, e para facerlle a vida máis cómoda a xente, non para enfadalos. Claro, é complicado, porque ás veces nin cos amigos se pode falar. Eu teño que dicir... Porque o que antes era, a diferencia era enriquecedora, porque era analizar, razonar desde distintos puntos, hoxe a diferencia é descalificación. Sí, eso é certo. Na miña opinión personal, teño amigos, teño familiares, como estábamos comentando, que pertenecen... Pero lógico, a vida é así. Claro, teño a suerte cada un é do seu equipo, poder falar con todo o mundo. E aínda que, vale, cada un é o seu equipo, é dicir, eu simpatizo máis co pensamento dun partido, pero creo que tamén ao mesmo tempo temos que ser críticos con o noso propio partido. Creo que é un... Non todo fai ben. É un erro decir que todo se fai ben do meu, que todo fai mal do outro, bueno, eu creo que ao día de hoxe, o consenso, o diálogo, a palabra, falar, chegar a acordos, eu creo para que está en política, porque eu podo ter unha idea, ti podes ter outra, e igual a miña proposta non é a mellor, a miña só o meu ego persoal por facer a miña proposta é a mellor, non. Eu creo que a unión de escoitar a varias xente, a todo o mundo, e intentar unilo, eu creo que é para que está en política, para axudar, para estar con eles. Para min é un error. Se non facemos eso, estamos completamente cometendo un error. E como está Moraña? A verdade que... Vamos a entrar no terreno, no motivo da entrevista. Sí, a ver, Moraña, bueno... Como a ve vostede? E, mellor dito, e empezamos xa a aproveitar o tempo, porque senón é unha pena. Ano e medio de legislatura, que balance faría vostede a nivel xeral desta legislatura? Pois mira, o balance que eu fago deste ano e medio do novo grupo municipal para min é preocupante. Na campaña electoral prometías un cambio na política do equipo que está agora no goberno, recoñecíase que se cometeron certos errores e que iban a cambialos, e vexo que a día de hoxe non se fixeron. En Moraña, por exemplo, a nivel demográfico, seguimos perdendo poboación, e creo que estamos deixando pasar unha serie de oportunidades que son importantes para Moraña para darlle o cambio real que necesita. E quero poñer dous exemplos. Un do núcleo urbano, por exemplo, en Moraña temos unha rúa, que é a rúa número 6, que leva, é dicir, ali é onde se atopan os almacéns de dous supermercados máis importantes de Moraña. E ali é onde estacionan todos os proveedores que veñen deixar os seus produtos. Pois os proveedores para deixar os seus produtos teñen que aparcar sempre en doble fila. En 13 anos que leva este equipo de gobernos anteriores no mandato, non foron capaces de solucionar ese problema. E xa, por leválo tamén un exemplo do rural, que eu creo que é o gran olvidado en Moraña, a día de hoxe, no ano 2024, segue sen rematarse o saneamento. Temos casas aínda día en Moraña que non remataron o saneamento e que tampouco teñen o servizo de fibra óptica. Como vemos, é dicir, 13 anos é que hai real. E no tema económico, que podemos decir? A nivel de comercio local, polígono industrial... Sí, pero a ver, primeiro, a nivel económico, Moraña hai que recoñecer
que non temos unha débeda. Estamos saneados, non temos débeda, pagan os proveedores creo que en 10-15 días, a verdade que nese tema está moi ben. O que sí que vemos é que Moraña, por exemplo, a nivel económico do comercio local, hai moi pouca vida. Hai moi pouca vida. Eu vivo no centro de Santa Lucía, un fin de semana, a verdade que dá pena ver Moraña, porque non ves unha persona pola calle. Vemos como unha imaxe o comercio e a restauración. A día de hoxe en Moraña, no núcleo, temos 2, 3 bares que non abren en todo horario por falta de xente. Temos como comercio ou é a calle principal ou todas as rúas que hai así complementarias non teñen, os baixos están vacíos. Isto é porque nas parroquias xa non quedan, non hai a taberna de bar, está daquela maneira substituindo, cóstalle moito. En Moraña vemos como a xente marcha. Xa non é que non atraiamos a xente que ven da fora de vir aquí, que eu creo unha gran oportunidade que temos, porque Moraña hai que recoñecer que estamos ben ubicados, creo. Estamos a 20 minutos de Pontevedra, estamos a 30 de Santiago, estamos de 2 cidades importantes, bastante preto. Eu creo que se melloraran as comunicacións, tanto de transporte, que é un servicio que estamos perdendo, é que se apostara de verdade pola cultura, o ocio, o deporte, a xente pode facer vida aquí e gustaría vivir aquí, porque hai que recoñecer que é unha calidad de vida cuns precios baixos, normales, non os desorbitados que pode haber nunha cidade. Eu creo que é unha oportunidade que perdemos. Sería un gran chamamento para que Moraña sexa un pouco para vivir, e que non lle poder dar traballo a todo o mundo, que é algo no que tamén se debería fomentar e seguir dándolle duro, pero creo que é unha oportunidade que Moraña está deixando pasar. E que fai desde o punto de vista... O polígono necesita ampliación? Hai unha promesa electoral que era que, bueno, que había que apostar, que querían renovar o Plan Xeral de Ordenación Municipal, o PEXON, que leva paralizado desde o ano 2013. Entonces, debido a ese motivo, Moraña temos agora mismo 0 metros cuadrados de chan industrial para facer un polígono industrial, o que é unha gran empresa que era vir a Moraña para establecer o seu negocio. En todo ese tempo non se traballou. Desta maneira, as grandes empresas que viñeron foi de cando se modificaron o polígono de Fieiras e o polígono de Mirallos. Eses dous já están rematados, non queda espazo, entonces en Moraña non pode vir unha empresa. Entonces, desta maneira é imposible crecer. Moraña leva paralizada desde eses anos, as empresas sentáronse, certo que dá unha estabilidade e moito traballo, xente, tanto de Moraña como dos alrededores, pero estamos paralizados, é dicir, vemos que a día de hoxe con iso non chega. Moita xente sigue marchando, porque a día de hoxe quero dizer que, por exemplo, en Cuntis estáse facendo un novo polígono industrial, temos a Caldes, que é unha vila un pouco máis grande que a nós, que tamén nos quitan bastante peso, en Barro estáse facendo outro polígono industrial con empresas importantes, e vemos como Moraña neso sí que quedamos á cola. Deixamos de ser menos competitivos cos concellos comunidades. Bueno, pero hai empresas de nivel nacional e internacional ali, Pero cantos anos levan esas empresas? Sí, desde 15, 20 anos. 15, 20 anos. Non queremos dicir que, claramente fan unha labor importante, pero Moraña creo que ten unha oportunidade de crecemento deste Non lle poño en duda eso, digo que as empresas algunhas das empresas que hai dos sectores son moi importantes a nivel nacional e internacional, correcto. Era a única cuestión e non era matizar o que vostede decía, sino información para a audiencia, vale? Sí, por suposto. Vale. É o que vexo é outra oportunidade perdida. Non digo que a liña de traballo que se levara, é dicir, que se comezou ben, pero creo que tiñamos certas oportunidades que estamos deixando pasar. E desa maneira, Moraña vemos como perdemos servizos, perdemos, neste caso, a nivel economía, que outros concellos están a aproveitar. A outra parte dinamizadora e do mundo do medio rural e dos povos pequenos é o turismo. Nas festas importantes, vos destacades, Moraña destaca por 2 ou 3 festas e romerías das máis importantes de toda esta contorna. Que balance fai vostede? Mire, eu creo que algo que atopamos é que falamos coa xente Moraña, dicir, por que ven a xente a Moraña? E ves pola festa do Carneiro Espeto, que creo que é a mellor festa do mundo, perdona que eu diga aquí, pero é certo, dicir, Moraña ten certas fechas marcadas no calendario no que si atraemos moito o turismo. Eu creo que un problema que temos é intentar non estender esas datas, intentar ampliálas para que a Moraña veña xente, e a propia xente de Moraña pode disfrutar desas grandes datas durante máis tempo. Ti, por exemplo, queres ir mañán a comer un carneiro a Moraña, non sabes se pode facer. En Moraña é a terra do carneiro, é do terra do Carneiro Espeto. Por que só se pode comer un Moraña o Carneiro Espeto nesa data sinalada?
Por que non hai unha programación, os axudadores do Concello, cos restaurantes, a que poidas vir a comer o carneiro ou o porquiño, que é outra das grandes festas, durante o resto do ano? Por que? Se son os dous produtos, un dos produtos que máis chaman a atención, que nos colocan no mapa, temos que intentar explotalos ao máximo posible para que a xente poda disfrutar deles e poida coñecer o que de verdademente é a boa comida. As romerías e o... Bueno, e falamos de parroquias. Fágame un balance de parroquias e lugares, desde o punto de vista de saneamento, que xa dixo algo, pero non sei se quere matizar algunha parroquia que está mellor ou algunha que está peor ou como vostede queira. É un dos problemas que máis escoito que me comentan os veciños e as veciñas é a hora de xestionar os recursos, de planificalos. Hai veciños que me comentan, por exemplo, por que nesta parroquia se asfaltou dita unha pista, exemplo, 4 veces, ou se limpiou esta pista 4 veces no ano, ou 5, esta pista xa se asfaltou fai 2 anos, en cambio, no meu lugar, esta pista non pasaron a asfaltala en todo o ano. A xente está preocupada porque non ve unha organización clara, non saben cales son os motivos que se toman, que a veces parecen máis de amiguismo ou persoais para tratar a xente. É dicir, a xente quere que sexan obxectivos, é dicir, se esta pista se asfaltou fai 2 anos, pois creen que se lle debe dar prioridade a outras pistas que levan máis tempo sen asfaltarse. É aí onde nós tamén vemos un problema. A xente nunca sabe cando van a actuarse nas súas demandas. Vemos que hai unha falta de organización e de planificación que se leva desenvolvendo durante todos estes anos e aínda máis hora. Porque é certo, é algo que tamén me comentan os veciños, é que parece que o novo alcalde a veces está máis preocupado de pasarlle o brazo por riba ao veciño, de quedar ben con el, que de estar no Concello, de xestionar ben os recursos, de atendelos de verdadeiramente e darlle explicacións reais e ser obxectivo a hora de as actuacións que se van a cometer. E as instalacións e equipamentos nas parroquias, entre elas o de multiusos de Santa Lucía, que tiña problemas? Sí, a ver, en tema de infraestructuras, creo que hai 2 problemas. Foron os pabellóns e multiusos, é certo que foron obras importantes en Moraña, multiusos, donde a Diputación de Pontevedra fixo unha gran inversión, e creo que a Xunta de Galicia foi a que remoledou o teito. Vemos como unha obra que é moi nova, ten problemas constantes de goteras, de mantemento, de que entra choivo polas paredes. Despois vemos como se fixo un multiusos onde a madeira está picada, é dicir, que a conservación foi mala, é unha obra gran importante. Logo, outra infraestructura que eu creo que é a máis importante, pola que casi sempre salimos en prensa, aparte dos campos, é os campos de fútbol. Agora imos eles. Temos o campo de fútbol de Mirallos, que, bueno, como se comenta... Que pasa aí? O culebrón, que lle chaman nos plenos. Pois, é unha obra que estaba planificada para que estaba presupuestada en €500.000, na que se nos comentaba aos veciños e as veciñas que non iba a costarlle un só euro a Moraña, que todo iba a ser un investimento da Xunta de Galicia. E de repente vemos como, por citos motivos, estamos no ano 2024, o campo sigue sin facerse, o investimento non vai ser de €500.000, senón vai ser de 900 e algo mil, casi preto do €1.000.000, e no que o Concello de Moraña vai nos costar, creo que se comentou outro día, €50.000. Aparte deso, todos os compromisos que se prometeron, iba a levar unha pista de atletismo que ao final desapareceu, iba a levar un xinasio equipado que ao final tamén desapareceu, iban ter 4 vestiarios equipados do que ao final só van quedar 2, é dicir, vemos como un proxecto que ao final costa os veciños de Moraña, que costa o doble do que estaba presupuestado e que aínda por encima non cumple coas todas as necesidades que se prometeron. Vostedes denunciaban eso máis ou menos a mediados de outubro, non? Moitas veces, sí, a verdade, pero bastante. A última sería en outubro, novembro, sí, pero sí, xa é reiterado. E a información e a fase na que está o campo ahora mismo, ou a reforma ou a construción, cal sería? Ou cal é? Para min sería abandono, esa palabra. Sí. Pero, bueno, é certo que tirouse a grada antiga, levantouse a vella, pero é tempo que a obra estaba paralizada. Entonces, o campo, ahora creo que se añanou, pero é que do estado actual, é dicir, a ti pasas polo campo hai como unha parede, e esa parede salen as silvas por riba. Non está practicable todavía? Non, ainda ten que botar a erva, teñen que poñer as porterías novas, falta, ainda eu creo que medio ano por diante, fácil, ainda queda moito tempo. Entonces, o peor é que
a grada que está levantada, que está nova, está se deteriorando, porque non se está conservando, non se está mantendo, está bastante sucia, aparte de eso, un investimento que nos vai costar tanto a Moraña, é que non a estamos ni mantendo xa desde o principio. Bueno. O renovación do alumeado de baixo consumo, que eso estaba para todas as parroquias, as 9, e valorado en 740.000 euros, máis ou menos. A verdade que eu creo que eso sí que é algo positivo, que hai que recoñecerlle ao goberno, bueno, creo que era de José Celo, o antigo alcalde, que a verdade que sí, foi unha inversión moi importante en Moraña, mudouse tanto, bueno, todo, gran parte do alumeado, e a verdade que nota esa melloría, porque Moraña os últimos anos, os 3-4 últimos anos sí que había problemas de apagóns, estaba fallando o servizo, e con este novo investimento, a verdade que a xente quedou moi contenta, que funciona moi ben, a verdade que foi un gran cambio, hai que recoñecerlle ao goberno. E quedarían máis ou menos os centros educativos, por facer un repaso. A nivel centros educativos, o que vemos, o problema que máis nos comentan, por exemplo, que ten que ver tamén con temas de infraestructuras e mantemento. Vemos como un dos pabillóns que ten uso o colexio, vemos como fainada tiña goteras, que reformar esa cuberta e sigue pingando, cando hai moita choiva. O maior problema que ten Moraña non é a hora de acometer obras, senón é o problema de mantelas, moitas veces. Non hai persoal suficiente ou non están capacitados para manter as obras. Eu vexo un problema de xestión de non ser conscientes dos recursos que ten Moraña e do que temos que facer para mantelas. É moi bonito presentar unha obra, pero despois non podes mantela. Un exemplo máis, a pista de pádel. En Moraña construíse unha pista de pádel no 2020, 2021, non se chegou a estrenar porque ibase a facer un partido inaugural, pero non se chegou a facer polo COVID, está ali parada. E que pasa? Da choiva, de estar cerca de eucaliptos, ten folla, está en tan mal estado a pista que non se pode utilizar. Eu creo que non se chegou a utilizar nunca esa pista. Ese é o problema que vexo en Moraña. Hai que facer as obras, sí, claro que hai que dar servicio a xente, pero hai que ser... Non hai xente que vaya a xogar? Non, o problema non é a xente. O problema é que a pista xa está impracticable. Ti non podes xogar. Ti a día de hoxe, claro, coa choiva con todo non podes, pero claro, está tan mal estado durante todo o ano que aínda que a limpies nos tempos de verán, é impracticable. Entón, eso, hai que ser consciente dos recursos que temos e de como podemos facer para mantelos. Ministerio de Cultura premia a actividade dinamizadora da Biblioteca de Moraña. Sí, a verdade que sí, asistimos ao recoñecemento que veu o subdelegado do goberno, estuveron comentando as actividades que facían. É certo que a biblioteca ten ali 2 traballadoras, bueno, a máis xente que axudan, que están continuamente intentando innovar, intentando ser referentes durante o seu traballo, e a verdade que quedou moi chulo. E o aparcamento ese público en Santa Lucía dá servicios, está, porque eso fora un anuncio do goberno que iba a facer con... Sí, Moraña, quero contextualizarche, é dicir, Moraña fixéronse unhas reformas das beiras das rúas que cando se fixeron, parte do estacionamento que había polo núcleo urbano reduceuse. Entonces prometéronse que, bueno, que o aparcamento no lugar de Mos, na rúa número 6, ao final, ao lado do multiusos, que iba a dar servicio. O que vemos é que prométese unha modificación, que se vai facer un plan, bueno, para que o parcadoiro quede ben, a día de hoxe aínda sigue en estado de terra, de gravilla, que, bueno, dá o servizo, pero non o servizo prometido. Ademais de todo iso, unha proposta que levamos era que se habilitaran aparcamentos disuasorios, é dicir, ese aparcamento queda moi lexos de outros servicios, como, por exemplo, ti se queres ir á tintorería, pois quédache moi lexos ese aparcamento. Non hai aparcamentos por todo o centro para que a xente darlle comodidades e facilidades para que poidan asistir a biblioteca, que poidan ir ao centro ao banco, é dicir, hai pouco aparcamento en Moraña. Bueno, imos a servicios sociales. Perfecto. Centro de saúde, centro de maiores, centro de día, como están os servicios e que valoración fai vostede? Cales son as deficiencias que teñen ou as que vostede cree que debera de abordar o goberno municipal? A nivel do centro de saúde, é certo que tivemos un problema moi grave de persoal. Era algo que creo que pasaba en moitos concellos, que a día de hoxe é certo que mellorou a situación, que aínda así seguimos, claro, hai baixas dos médicos, hai falta de persoal, pero bueno, o servizo mantense, podía ser moito mellor, pero bueno, é certo que se mellorou.
Noutro tema que tamén creo que me gusta e creo que é un bo servizo é o da Casa do Maior, é un servizo que se implementa, que é por parte da Xunta de Galicia, que a verdade creo que a Xunta axuda a moitas persoas, é unha mágoa que non este no núcleo, que non este no centro urbano, ou que non haxa máis ofertas por todas as parroquias. A día de hoxe hai 2 na parroquia de Santa Xusta, que dá servizo. Eu creo que tamén hai que aproveitar para concienciar a xente que eses lugares non é só para persoas enfermas, son para, hai que recoñecer que no rural a xente está moi afastada, a veces está moi sola, e son lugares de unión, para que a xente salga da casa, para que vaya a dar un paseo, para que se relacione, que creo que é algo que no rural é importante, creo que ese servicio é importante, había que fomentalos ainda máis, darlle moito máis impulso, e máis en concellos que somos pequenos e máis envellecidos. E o centro de saúde, fora do problema de persoal dos médicos, dos facultativos, o centro está en boas condicións, é un centro... Prometeuse unha reforma que a nos era algo que nos fastidiou porque foi para mí foi propaganda electoral, é dicir, Moraña estaba tendo problemas de persoal, daquela o grupo de goberno sacou unha noticia co que era, o conselleiro de Sanidade prometendo un centro de saúde máis grande, que se lle cambiaban as ventanas, que se iban facer as máis salas, cando o problema real era de persoal. Que se pode mellorar? É unha boa noticia, pero o problema é que ainda non se levou a cabo. Pero digamos que, pero está aceptable. Para min, sí, é dicir, o problema era o persoal. Para min, un problema é unha proposta que seguramente saquemos para o vindeiro pleno, o primeiro pleno do ano que ven, é que, por exemplo, vemos que o aparcamiento do centro de saúde está na beirarrúa oposta. Ten un aparcamiento na zona máis abaixo, que ten que obliga a xente a subir, despois o aparcamento non está na mesma calle, senón está na oposta. Unha proposta que nos queremos levar é cambiálo de sentido, cambiálo de lado e poñer a praza para persoas de mobilidade reducida e ambulancia do mesmo lado, porque observamos que xente que ten problemas de mobilidade reducida, o simple feito de baixar, cruzar a calle e tal, pois intentar facilitar, é algo que vamos levar ao próximo pleno. Perfecto. E estamos terminando o tempo, pero temos que abordar o Nadal. Que está facendo o Concello? Canta lucería, canta actividade de Nadal ten preparada, programada, o que quere destacar vostede? A verdade que eu creo que desde, non sei, de un par de anos para aquí, o alumeado é algo que creo que todos os concellos, da igual do partido político que sexen, están investindo moitísimo. Moraña, eu creo que do ano pasado para min en gusto mellorouse, creo que o número de luces máis ou menos é o mismo, ou algo máis. Comparado co de Vigo? Comparado con Vigo é imposible, eu creo que Abel neso fai un traballo de turismo que é impresionante. Pero eso, creo que a nivel gusto a min pareceme moito mellor. E logo, certo que se fixeron un calendario de actividades que eu creo que ven un poquinho tamén por aí. O problema é que son casi sempre as mesmas actividades que non chaman a atención. Unha das propostas que non sempre que levamos no programa electoral e que sempre dicimos ao goberno é de facer un plan de actividades cultural e deportivo durante todo o ano. Creo que o máis importante, é unha das necesidades máis importantes para a Moraña de hoxe, é que se dinamice durante todo o ano, para que a xente que viva aquí, queira quedar aquí, poida facer vida aquí, e para ter a xente de fora. Así, desta maneira, estamos axudando o comercio, axudando a hostelería. Creo que é o que temos que ser diferenciais en algo. Non podemos competir con concello, non temos un camiño. Non temos un camiño, non pasa o camiño. Pasa cerca. Sí, pero a día de hoxe a vía Mariana non está explotada, por aí non pasa nadie. Non temos un balneario como ten Cuntis. Temos que diferenciarnos en algo deses concellos, ofrecer algo distinto á xente para que queira vivir ali. Entón, para iso temos que ter os servicios moito máis a vanguarda dos que temos. Temos que rematar, pero ten a última intervención para decir o que vostede queira o que eu non lle preguntei, decir algo novo ou remarcar algo do que dixo. Eu, a verdade, que veñen a Moraña, que conozcan a Moraña porque é un pobo bonitísimo. Con pazos maravillosos. 2 pazos increíbles. Creo que Moraña sempre está aberto a recibir xente e creo que valles gustar e que se poden vir no verán ou en calquera festa gastronómica que temos por aí, valles encantar ainda moito máis e non van querer marchar. Señor Souto, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Moitas gracias polo convite. Hasta unha vindeira ocasión, bo Nadal e boa noite. Igualmente. Esto foi todo por esta semana con Xoel Souto, portavoz do Partido Socialista no Concello de Moraña, con José Pérez, tenente alcalde do Concello de Noia, e con Miguel Tubío, director técnico de Martín Codas Viticultores.
Non lle decimos a semana que ven máis, porque estas 2 semanas que nos tocan os martes que ven, o martes que ven é Noite Boi e o seguinte fin de ano, así que nos veremos despois de Reis o día 7. Bo Nadal, feliz entrada de ano e hasta o ano que ven. Saúdos, gracias por estar aí.